O pasado 23 de maio comezaba para os organizadores da Gladiator Race unha auténtica proba de esforzo e resistencia. Un incendio na nave que empregaban como almacén arrasaba con todo o material que tiñan previsto empregar para montar a proba que se celebra esta fin de semana en Pontevedra. Isto foi, creo, o miércoles a noite ou así, que, repito, foi un incendio intencionado, 100%, foi con ganas de reventar a Gladiator Race directamente. Dende entón traballan a contrarreloxo para que a proba pontevedresa poida ser unha realidade. Estamos a Marte, nos quedan 4 días, estamos traballando 15 horas o día e noite, hai, pois iso, ahora mismo 6 carpinteiros traballando arreo aí no recinto ferial, e, decir, aquí hai un obstáculo grande que era o Mont Blanc, que realmente era a estrella da Gladiator Race, e que a xente, pois, un pouco a dificultad do evento era esa, bueno, é imposible chegar ahora mismo, pero o resto van a estar, repito, se non está Mont Blanc, vamos a ter 3-4 máis que os vamos a complementar, entón, bueno, un pouco, pois, é iso, decir, que a xente, pois, non veña que pensando que vai ser unha Gladiator peor, vai ser diferente. Os organizadores garanten que esta fin de semana na Illa das Esculturas haberá 40 obstáculos que os deportistas terán que superar na versión máis longa da proba. Actualmente hai xa 1.650 inscritos na carreira de adultos que se celebrará o sábado. O domingo será a quenda dos nenos con 340 participantes. Incluso pensei de cancelala definitivamente, pero bueno, había, repito, mogollón de xente detrás e ao final, pois, creo que se vai a facer. E ahora mismo a martes eu penso que o evento, vamos, o que dicía Anabel, será un éxito e repito, non será igual, pero eso, será diferente. Este ano, por circunstancias, temos que facer un evento un pelín diferente, pois xa digo, a diversión e todo o que metemos todos os anos se vai a volver. A Gladiator Race terá tamén a súa vertente solidaria. A proba colabora este ano coa Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra, destinando unha parte das inscricións.